O xogo de hoxe é un xogo de auga tamén, que se chama arrebolos. E digo eu, ti sabes o que é ir a rebolos? Pois imos descubrilo xogando a este xogo. Hoxe toca xogar a un xogo de auga. E hoxe sí que terás que meterte na auga do mar. Vaste mollar. O xogo durará un tempo indefinido, normalmente 1 minuto por participante. Isto é, se cada equipo ten 5 xogadores, duraría 5 minutos. Para xogar preciso ter posto o bañador, un vaso baleiro de auga por xogador, roupa de muda. No xogo elimínase a alguén? Non, é un xogo cooperativo. E isto que quere dicir? Pois que todos nos axudamos e sempre gaña o equipo, non unha persoa de forma individual. E como se xoga? Imos describir os pasos a seguir para poder xogar ao xogo de arrebolos. Paso 1. Formamos equipos. Estes non deberían ser de máis de 6 ou 8 participantes. Cada equipo vai competir co outro. Se algún equipo ten un menos, o primeiro correrá 2 veces. Paso 2. Colocámonos. Cada equipo fai unha fila colocándose un detrás do outro mirando para o mar. O primeiro está deitado cun vaso baleiro na boca. Paso 3. Comeza o xogo. O primeiro da ringleira ten que ir cara ao mar co vaso na boca, xirando o corpo pola area sobre si mesmo, sen invadir o campo dos outros equipos. Paso 4. Collo auga. Cando xa estea no mar, collo coa man o vaso e o encho, e despois marcho correndo para colocarme ao final da ringleira. É importante saber que cando este chegue ao final da ringleira debe gritar arrebolos para que saia a facer o percorrido o xogador ou xogadora que estea primeiro na fila agora. Paso 5. Repetimos. Unha vez o primeiro escoite o berro do compañeiro ou da compañeira, ten que volver facer o mesmo que fixo este. Paso 6. Rematamos. O xogo remata cando os ou as participantes están na ringleira cos seus vasos cheos de auga. Que che parece o xogo? Divertido, non? Pois agora tócache a xogar. Máis xogos en profearacelis.com. Graciñas.